Ola, tratamos agora a segunda pregunta correspondente ao xénero épico. Esta pregunta é as principais diferenzas entre a poesía épica e a poesía lírica latina. Ambos os dous xéneros na literatura latina son unha prolongación dos correspondentes xéneros gregos e son ambos os dous cultos. Polo tanto, fundamental, son prolongación da literatura grega e son os dous cultos. Estas son dúas características comuns, tanto a épica como a lírica. Que sexan xéneros cultos significa que as composicións destes xéneros pertencen a poetas concretos, que traballan dentro dunha tradición literaria e cuns modelos determinados. O contrario sería a tradición oral e autores anónimos. O máximo representante da poesía épica é Virxilio, autor do poema épico A Eneida, e da poesía lírica Horacio, autor de 4 libros de odas. O primeiro, Virxilio, tivo como modelos de referencia as obras de Homero. O segundo, as obras dos líricos gregos. A diferencia máis salientable entre o xénero épico e o xénero lírico son, primeiro, o período de implantación en Roma. Mentres que o xénero épico inicia a súa penetración en Roma xa na segunda metade do século III a.C., as primeiras composicións líricas de imitación grega son de finais do século II a.C. Por tanto, hai unha diferencia de 100 anos aproximadamente na penetración dun xénero e doutro en Roma. Segunda grande diferenza, a execución. A poesía lírica, na súa orixe, está concebida para ser cantada con acompañamento de lira ou de algún outro instrumento de corda, e para ser bailada. Pola contra, a poesía épica está concebida para ser recitada. Por lo tanto, na execución hai unha grande diferencia. A poesía lírica concebida para ser cantada e bailada, a poesía épica concebida para ser recitada. Forma. Os poemas líricos adoitan ser pezas breves, mentres que os poemas épicos son pezas longas. Por lo tanto, extensión. Poemas líricos breves, poemas épicos longos. Dentro da forma, tamén que facer referencia á métrica. Mentres que a poesía lírica ten unha grande variedade métrica e estrófica, a poesía épica, normalmente no mundo romano, vai estar escrita nun tipo de verso que se chama hexámetro e non acepta división en estrofas. Tema. A lírica ven caracterizada temáticamente pola variedade. Himnos a deuses, cantos de boda, lamentos, celebracións de acontecementos, expresión de sentimentos persoais, etc. Pola contra, a épica adoita ter como núcleo temático as fazañas dun heroe. Dentro deste apartado de tema, tamén se pode considerar como un aspecto diferenciador importante a presencia na poesía lírica dun eu que representa directamente ao poeta e non ao narrador. Hai que advertir, porén, que a expresión dos sentimentos persoais non é un trazo definitorio de todas as variedades de lírica, nin tampouco exclusivo da lírica. Aquí debemos facer un comentario. Normalmente nós asociamos, no mundo moderno, o concepto de lírica á expresión de sentimentos persoais. En cambio, no mundo antigo, o concepto de lírica era algo que facía referencia a un concepto formal. Que é un poema lírico no mundo antigo? Pois un poema breve, concebido para ser cantado e para ser bailado, normalmente acompañado dun instrumento de corda. Iso é que define formalmente a lírica. Non ten que haber expresión de sentimentos propios. En cambio, nós, hoxe en día, asociamos lírica a esta expresión de sentimentos propios. Isto, todo o que vimos de ver, pódese tamén ver perfectamente, todo o que vimos de explicar, pódese ver perfectamente neste esquema, onde temos claramente as diferencias. Implantación en Roma. Épica, século III a.C. Lírica, século II a.C. Execución. Épica, recitada por unha soa voz e recitada, fronte á lírica, que está cantada ao son da lira, e pode ser por unha voz ou ben por un coro, e tamén está concebida, lembrade, para bailar. Forma. Extensión.
lírica, breve, épica, longa, métrica, lírica, variada, épica, un só tipo, normalmente o verso e o hexámetro. Temas, épica, fazañas de heroes, lendas de deuses, lírica, celebra as vivencias persoais, bodas, mortes, oracións aos deuses, sentimentos persoais, etc. Ata aquí a explicación da segunda pregunta correspondente ao xénero grego, que serían as diferencias entre a épica e a lírica en Roma.